Tacón boneca, connotación de salón 100.000 espellos, zapatiño puro de cristal para o príncipe azul. Arume indefenso dos calzóns adolescentes esbarando nádega a nádega, intercántigo, deprendendo a pisada co primeiro tacón. Nome de señorita, fuga fantástica do rebumbio de obxetos que atravesan as horas. Taconciño boneca, coma iste, para o xogo, para o equívoco, para o espectáculo, aí ven o trans. A primeira palabra que houbo, trans, boca que nunca se pecha. A lingua non ten que dar contra os dentes, nen compre a expulsión do aire. Siquera hai por que tocar o ceo do paladar. Palabra de intimidade coma isa, xa desaparecida, que quere dicir ta con boneca e que ben se senta. Vomitaches cando o remate do xantar o comandante destapou unha das súas historias porque engancharas o teu taconciño na descripción que fixo de Guillermo Lázara, guapo, loiro, vaso no que o buscabas medio doce, a febra morna e inquebrantable das abas de liño, e odiaches xa para sempre aquel exilio mexicano para onde foron parar todos, e sobre todos el, mestre Urensán, que axiña atopa diversos empregos, e campea entre todos coa súa preparación positivista. Tiña Guillermo Lázara o don da palabra xusta e do acertado silencio, a do riso acaído, da distensión, do horror o empalago. Folle doado así entrar en sociedade cos autóctonos. E aí estaba o teu niño Dios, festeiro, asexante, confiado, amador como ao trans, Guillermo Lázara, preciosidade, groliño e despacioso con buquet, que arrepío che deu ter que escoitar a súa facilidade para o idilio con todas as mulleres e imaginar liberándoas das medias de seda e prendadas. O niño Dios, emprendedor, arriscando, poñendo como hipoteca a sociedade anónima, programando escabullirse entre as tantas operacións cotiáns do desaforado libre mercado de Centroamérica.